Continuamos con la literatura galega, pero en esta ocasión, atendiendo a una petición vosa, centrámonos en la literatura juvenil. As nosas recomendacións son a novela de terror de Paula Carballeira, A Era de Lázaro, o primeiro libro de Ana Cabaleiro, Sapos e Sereas, a fermosa novela romántica Amor por Catro, de Elena Villarjaneiro. Pasamos á literatura fantástica da man da nosa compañeira Vanessa Santiago, coa a súa primeira obra Ninguén Lembra. E por último, a triloxía de aventuras de Rosa Neiros, A Moteleoa. Cinco recomendacións das nosas escritoras para este verás que verán de literatura juvenil en galego.